O voceiro do Grupo Marea fixo esta mañá balance das emendas que no seu momento pactaron co goberno local co fin de dar luz verde aos orzamentos deste ano. En primeiro termo, Luís Rei dixo que está máis que satisfeito co resultado final do proxecto da Rúa Cruz Vermella. Porque inicialmente había unha estimación de 300.000 euros para iso e multiplícase por 5 o orzamento porque inclúe a Rúa Cruz Vermella, a Praza da Castaña, crease unha praza nova na propia Cruz Vermella e remátase a urbanización de Álvaro Cunqueiro, de Salustiano Portela e tamén de Padre Gaite. No que xa non está tan satisfeito é na negativa do Concello para adherirse ao Plan de Transportes Metropolitano. Veciños de Pontevedra menores de 19 anos son os únicos de toda Galicia que non poden utilizar o transporte público gratuitamente, co carné xove. Son 40.000 menores de 19 anos que en Galicia poden aproveitar iso e deles cero de Pontevedra. E a principal reivindicación deste grupo pasa pola redacción dunha ordenanza propia da renda social en Pontevedra. Neste punto é onde estarán moi atentos para apoiar ou non os orzamentos do vindeiro ano en Pontevedra. Este é o balance que facemos con luces e sombras do orzamento de 2017 e ante a redacción do novo orzamento de 2018 nos teremos un ollo no contaquilómetros porque era importante que se puxese a cero, polo menos nos compromisos que se adquiriron con nós, pero ao mesmo tempo teremos outro ollo no depósito de carburante porque é importante que o coche siga circulando e siga en marcha. O alcalde dixo que está de acordo co contido desta renda social que plantexan dende Marea, pero que polo momento ten unha difícil resolución legal.